agradecer enormemente a CRAEGA, pois que nos axudara, que puñera estas actividades aquí no noso centro, que é unha maneira de dar a coñecer os produtos ao noso alumnado e ao mesmo tempo pois damos unha difusión, non? Como falábamos antes, os alumnos teñen que coñecer a materia prima, o produto. Esta é unha actividade nova que acabamos de comenzar, levábamos anos colaborando con Agacal nos centros escolares. Esperamos que na próxima coller os centros todos de Galicia, darlle a estes futuros que van ser a maioría deles estrellas Michelin, a que conozcan o produto ecolóxico. É certo que o CRAEGA adquire moita importancia non só por ser a entidade e organismo que coloca un sello en diferentes produtos, sino que co seu traballo e ca súa rigorosidade, colocando ese sello tamén dá moita información ao consumidor do tipo de produto que se está a comprar. Creo que é moi importante facer estes eventos porque hai moito traballo detrás e moitas persoas traballando, dende gandeiros, agricultores, e creo que é moi importante pôr en valor todo ese traballo desa xente que hai detrás, xente moi valente, que quere hacer as cosas de forma diferente, non convencional, e facer produtos como hacían as nosas aboas. Dice nos últimos anos ten mellorado en todo, dun xeito casi diría radical, pero quizás unha dos ámbitos onde máis evolucionamos e máis melloramos e máis orgullo temos que ter é no ámbito vencellado coa gastronomía. Galicia, sen dúbida, é un dos millores territorios de Europa para comer. Nos últimos anos o nivel, a preparación, a formación, a codificación dos profesionais que teñen que convertir unha boa materia prima nun plato sublime ou excelente, creo que tamén temos mellorado moito.